Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información hoxe, xoves, último día do mes de xullo, día 31. Estamos na radio e na televisión de Cerceda. Falámoslles hoxe de un pleno, porque hoxe precisamente xoves ás 9 da noite hai un pleno ordinario que poderán ver en directo na radio e na televisión de Cerceda. Falamos tamén de festas porque este sábado hai a romería en Rodís. Falaremos das actividades culturais e deportivas, hoxe último día para anotarse. Tamén xa anunciamos que en breve comenzarán as obras no campo de fútbol do Rodís. Falaremos da oficina de rexistro clave que ten o Concello, de nenos e nenas que visitaron a Radio Televisión de Cerceda e a terceira quenda do campamento urbano, miraremos unha reportaxe, así como falaremos das axudas á natalidade e de que mañán venres Ramón Vilar Landeira presenta o seu novo libro en Cerceda. Falaremos da recollida de lixo voluminoso porta a porta que será mañán e, por último, en canto tempo para mañán. Seguiremos con tempo anticiclónico, aínda que haberá máis nubes que claros. Hoxe, xoves, último día do mes de xullo, corresponde a un pleno ordinario. Por lo tanto, hoxe hai pleno ordinario a partir das 9 da noite no Salón de Plenos da Casa do Concello, que ten como puntos no orden do día, primeiro, a aprobación da segunda fase do Plan de Cooperación de Obras e Servicios, é dicir, o POS adicional 2025, e como segundo punto, aprobación da baixa de un camiño no inventario municipal. Tamén hai dación de conta, decretos da alcaldía, mocións, rogos e preguntas. Un pleno que será hoxe ás 9 da noite e que, si queren, poden seguilo en directo na radio de Cerceda ou na televisión de Cerceda e tamén, si queren, por internet na nosa canle de YouTube TV Cerceda. En canto a festas, este sábado vai a ter lugar a quinta romaría do Agro de Rodís, que será este sábado, día 2 de agosto, pasado mañá. Ás 12:30 comenzará con a sesión Vermú e co DJ Carreira Son. Logo ás 2:30, un gran xantar baixo carpa coa pulpeira Luís Guerra para asociados e amigos do Rodís. Os asociados pagarán 10 euros, non asociados 42 euros. Decirlle que hoxe é o último día para retirar os tíckets. Ata o 31 de xullo, ata hoxe, é o último día para retirar os tickets que poden retiralo con calquera membro da xunta directiva ou nos bares da zona. Tamén decirlle que a partir das 5 terá lugar a entrega de premios Compromiso coas Raíces. Ás 6 hai un sorteo espectáculo e ás 7 a actuación musical de JC Music. Para xa ás 9 sesión fin de festa co DJ Carreira e amigos. Como decíamos, haberá carpa no campo do Agro de Rodís, todo organizado polo Rodís Fútbol Club e a Asociación Cultural Carballo Jordo, este sábado. Tamén falamos das actividades culturais, deportivas e de informática, porque hoxe é o último día para poder inscribirse nestas actividades que promove o Concello de Cerceda e que se van a levar a cabo ao longo do próximo curso, a próxima temporada 2025-2026. Se alguén quere inscribirse en algunha delas ou inscribir os seus fillos, pois poden facelo directamente agora a través da sede electrónica do Concello, www.cerceda.org, porque hoxe xa remata o día para facelo presencialmente na planta baixa da Casa Consistorial. Como decíamos, no día de onte comenzaron ou van a comenzar en breve as obras no campo de fútbol do Rodís, con un presuposto aproximadamente de 150.000 euros. Tivo lugar na xornada de onte a firma da acta de replandeo para comenzar en breve as obras no campo de fútbol que comenzarán polo desmonte na parte dereita para gañar máis metros e así poder facer un campo de fútbol que sexa e que teña as medidas oficiais. Campo de fútbol do Agro de Rodís. Tamén farán un drenaxe e un céspede novo con recollida de augas ao redor, a ampliación, como decíamos, do campo, a medidas regulamentarias, pero tamén se situarán vallas, novo mobiliario, banquillos, porterías, redes, etc. Unha obra, insistimos, que en breve xa será unha realidade, ten un prazo de execución de 6 meses.
Máis temas. O Concello de Cerceda ten unha oficina de rexistro clave que xa emite credenciais digitais para relacionarse electrónicamente coas administracións. Para obter a identificación clave é preciso achegarse a esa oficina que ten o Concello e ali mismo un empregado público será o que se encargue de verificar a entidade mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil donde chega a mensaxe SMS de benvida ao sistema. Clave é un sistema que permite a identificación ante as administracións públicas para realizar trámites sin necesidade do certificado digital. Un servicio máis que ten o Concello de Cerceda para os veciños. Na xornada de Antonte visitaban a radio e a televisión de Cerceda nenos e nenas que están, en este caso, na terceira quenda dos campamentos urbanos de verán que organiza o Concello de Cerceda. En número de 60 aproximadamente son os que están nestes intres nesta terceira quenda. A mitade deles, os máis maiores, na mesma xornada se foron ao parque acuático. En este caso, os máis pequenos visitaron a radio e televisión de Cerceda. Tiveron oportunidade, ademais de visitar a televisión, en este caso, ver o seu funcionamento, tamén tiveron oportunidades de entrar en directo e falar cas mañáns de Radio Cerceda, en este caso, con o noso compañero Tomás Ramos. Imos ver unha reportaxe. E falo con un tal Enrique. E de onde Enrique? Da Cortella 44, unha aldea de Cerceda. Moi ben. E que tal lo está pasando, Enrique, nestes campamentos de verán? Ben, Que é o que máis che gusta? facer manualidades e xogar aos xogos. E conoceches moitas amigas e moitos amigos? Sí, Fixeches moitas amigas e moitos amigos? non moitos. Non moitos. E algúns deles van contigo ao cole todo o ano? Algúns van conmigo ao cole. Bueno. Casi todos, máis ben. E xa estades desexando todos de que comence o colexio ou tades... No! No. Solo hai que facer fichas no colegio e nada máis. E cando seamos máis maiores ainda hai que facer deberes. Mateo, que tal o campamento? Ben, Ben, que máis che gusta? Que é o que máis che gusta? xogado fútbol. Cal é o xogador que máis che gusta do Barça? Lamine Yamal porque me gusta a camiseta. Ai, gusta a camiseta. E xa tes? Xa compraron? Sí, Anda, xa puxeches, estrenáchela? sí. Pero van a volver a poñer máis veces ou non a pos máis? Vou volver a poñer máis veces. Enrique, contame, fálame dos viaxes, anda, que algo me tens que comentar, dime. Os viaxes aprendes cousas novas. Os viaxes. E que aprenderías se vas de viaxe? Pois ver novas cousas e outras cousas. E a donde che gustaría viaxar? A que sitio? A Canarias me gustaría. Gael, contame, fálame, gusta vos viaxar? Gusta vos os viaxes? Sí. E a donde Obvio. che gustaría ir? A Barcelona. A Barcelona? E por que a Barcelona? Porque son do Barcelona. E que xogador che gusta do Barça? Lamine Yamal. Alex, mira, quere ir a Barcelona, ti a onde queres ir? A Canarias. A Canarias. E non che gusta ir a Londres, a París? Ya fui a París. Xa foches a París? Sí, E que foches en avión? sí. E que tal o viaxe? Contanos. Bien. Que foi que máis che gustou? Tu veches medo cando foches no avión? No. No. Con quen foches a París? Con mamá, con mi hermano, E que foi que máis che gustou de París? a Torre Eiffel. E ora se non é París, o próximo ano a onde vamos? Donde che gustaría ir? A Canarias. Moi bons días, Gema. Que fixestes no campamento? Coméntame. Pois facemos actividades, xogamos e moito máis. Bueno, e tes ganas de ir ao parque acuático? Sí, Si non foches nada? sí, Xa foches máis veces, verdad? sí, Bueno, e o cole que? Desexando que comece o cole? sí. Ou estás a gusto así de vacacións? Non estou a gusto de ir de vacacións, quero ir ao cole. Queres ir ao cole? E que tal se portaron as monitoras? Moi ben, verdad? Que son moi buenas. Sí. Hola, Anaís. Hola. Que tal? Ben.
Que queres ser de maior? Que che gustaría ser de maior? Peluquera como miña mamá. Peluquera como túa mamá. E xa sabes cortar o pelo e arreglar o pelo? Facer coletas, sí, tamén peinarme o pelo. Ah, gustache entonces. Sí, Cóntame, Anaís, a que país, a que ciudad, donde che gustaría viaxar? a Madrid. A Madrid. Non coñeces Madrid? No, E non lle preguntaches a papá e mamá si un día te levan a Madrid? sí, pero non sabemos se queremos ir ou non, porque miña irmán aínda ten 3 anos. É moi pequeniña, verdad? Sí, Esperamos a que teña un poquinho máis de anos. sí, Bueno, e que che gustaría ir? En tren, en coche ou en avión? en avión. Volaches algunha vez en avión? Sí, como 2 veces ou 3. Onda, mira, xa volaches moitas veces. Teslle medo ou gustache? Gústame Sí, cando che gusta máis? Cando sube ou cando baixa? cando baixa. Hai unha nena que non viño ao campamento porque súa nai está embarazada e tuvo que ir ao hospital. E como a hermanita non salía por donde tiña que salir, a tuveron que operar a mamá, entonces a tuveron que sacar pola barriga. Onda, pero está sanita, está ben, verdad? Sí, ahora ten que estar uns días no hospital. Bueno, e mándalle un saúdo, anda. Mándalle un saúdo e mandalle un bico. Como se chama? Mándalle un saúdo. A nena chamase Vega, a mamá Fanny, e a bebé chamase Zoe, e o papá non me acordo, pero sei como se chama. Bueno, pois mira pa a cámara e mándalle un beso. Cambiamos de tema, falamos agora das axudas á natalidade, porque o Concello de Cerceda ten aberto o plazo para aqueles que queiran solicitar unha axuda de natalidade de pago único de 300 euros por fillo nacido ou por acollemento ou por adopción ao longo deste ano e parte do ano pasado, é dicir, dende 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano. Aí, se o neno naceu ou por acollemento ou por adopción, ten dereito a 300 euros que ten que solicitar no Concello de Cerceda a través do rexistro na planta baixa ou pola sede electrónica. É unha axuda que se pode solicitar ata o próximo 30 de novembro. Máis temas, agora falámoslles de a presentación que vai a facer do seu novo libro o escritor cercedense Ramón Vilar Landeira, Moncho Vilar, que volve a publicar unha nova obra na que fusiona literatura e xornalismo. Chámase a obra Nós estamos ben, non? Tras 6 anos sin publicar, presenta o seu novo libro este venres, é dicir, mañán, día 1 de agosto, na Biblioteca Municipal de Cerceda, a partir das 8 da tarde. Nós estamos ben, non? É unha obra que publica Espiral Maior e que contén preto de medio cento de textos que unen o xornalismo e a literatura. A obra xa pode mercarse nas librerías de toda Galicia. É a primeira presentación pública, ou mellor dito, é a segunda presentación pública xa que fixo unha presentación xa en Carballo, na Plaza dos Libros, na xornada de mañán, día 1, a partir das 8, estará acompañado pola concelleira de Cultura, Cristina Capelán, e tamén por o editor Fernán Bello. Ramón Vilar Landeira, veciño de Cerceda, de Rodís en concreto, é licenciado en Filoloxía, tamén traballou como xornalista, gañou varios premios e publicou o seu primeiro libro no 2014, Os televisores estrábicos, e despois no 2019, Un peixe no parqué. Máis temas, falamos da recollida de lixo voluminoso, porque mañán día 1 de agosto, vai a corresponder a unha nova recollida de lixo voluminoso porta a porta. Se alguén quere utilizar este servicio, ten que chamar previamente o teléfono da empresa concesionaria 981 69 30 72 para deixar constancia do lugar e a cantidade de lixo que vai a depositar. Se trata de lixo voluminoso que non pode ir nos colectores na rúa, deben depositalo ali ao lado antes das 7 da mañán
para que sexa recollido. E se alguén quere, pode utilizar tamén o punto limpo, que está no Acevedo, o punto limpo, e que está aberto martes e xoves de 9 da mañán a 2 e os sábados pola mañán de 9 a 2. Rematamos ca predicción do tempo. Na xornada de mañán venres seguiremos baixo a influencia das altas presións con circulación de ventos do nordés. Pero mañán unha fronte moi pouco activa vai a rozar a mitade norte da comunidade, co que teremos mañán en Cerceda máis nubes que claros. Os ceus estarán máis abertos na mitade sur e, en canto ás temperaturas, as mínimas non terán cambios, as máximas terán un lixeiro descenso na mitade oeste e os ventos soprarán do nordés, moderados en xeral. Co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis mañán voltamos. Saúdos na radio, donde está Tomás Ramos, na televisión Manuel Iris e na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.